Bueno, esta é unha pequena parte dos libros que recuperamos outro día. Son todos libros dos anos 70, fundamentalmente. Neira Vilas, outro tamén. As portadas son moi sinxelas pero preciosas. As Ponlas Baixas de Vázquez Diéguez. Tamén aquí hai de Edicións do Castro, de Carrel Varellos, de Alborada, o que compre saber da lingua galega. Outro de Galaxia, de Álvaro Cunqueiro, xente de aquí e da cola. Prosas recuperadas de Castelao, a saga dun afiador, de Fernández Terreiro. Estes son un pouco máis antigos, de Galaxia, O espello no serán, e prosas galegas de Florentino Cuevillas. E por último, quería enseñar dous cousas máis raras. A cociña galega de Cunqueiro, é unha primeira edición, do ano 73. E esta, que é unha curiosidade, de Losada, é unha edición que se editou no ano 1886 de Benito Losada, de Poesías Galegas, editado pola Voz de Galicia.